Cervantes foi berce de fidalgos. A mediados do século XVIII, Donís chegou a ser a parroquia galega co maior número de familias fidalgas. No 1753, no catastro de Ensenada, toda esta, casi todos os veciños eran fidalgos, es decir, eran nobres. Por exemplo, en Piornedo vivían 19 veciños, familias, enténdese. Bueno, pois, menos dúas, todas eran nobres. Clodio González recolleu datos como estes no libro Piornedo, unha comunidade da alta montaña dos Ancares, coas ilustracións de Ramón Marín. Destaco a particularidade de unha tipoloxía arquitectónica moi primitiva, que, inda que evolucionou cos anos, pois mantén unha personalidade propia. Quizás sea a arquitectura viva, existente, máis antigua de Europa. Este estudo histórico-antropolóxico é froito dun proxecto que xurdiu nos anos 80. O profesor González Reboredo, que é de Lugo, fixéramos varios traballos sobre Navia de Suarna, sobre os Ancares e tamén algo de Cervantes. Entón, en parte, seguimos recopilando datos e dedicarlle este libro a un único núcleo tan importante como é Piornedo. O volume editado por Difusora de Letras, Artes e Ideas coa chegada a Deputación foi presentado hoxe en Piornedo. Creo que máis que un libro é unha recolección dunha forma de vida. Unha zona que durante moitos anos foi bastante abandonada, bastante aislada por todos, non? É dicir, non solamente por unha administración, eu creo que por todas, e que se intenta corregir pouco a pouco, pero que a dificultade está aí, a lexanía está aí, e eu creo que entre todos debemos mirar de conseguir de que teñamos os mesmos dereitos os do Piornedo cos de Lugo. A colaboración dos veciños, moitos deles presentes na sala, facilitou a recompilación de datos. Non só conoces a xente, a unha forma de vida moi especial, sino que descubres por dentro, non só por fora, como funcionan as casas, como funciona o hórreo, os muiños, o modus vivendi da xente. Clodio é un erudito moi respetuoso coas cousas que lle contan, ca fala, coas palabras daqui, e iso é moi importante. O acto rematou cun chamado dos autores da publicación, que Piornedo siga vivo por moitos séculos.